Esta fin de semana vais a desenvolver en Pontevedra o Culturgal, un evento de ámbito cultural onde, por exemplo, ano pasado pasaron en torno a unas 15.000 persoas, un escaparate e un espacio bastante importante como para estar ali presentes. Parece ser non, é que tiñamos a oportunidade de estar ali como Concello, a través da Diputación, e unha vez máis, pois, o Concello de Moraña mira para o outro lado e non quer estar nese escaparate para nós importante desde o ámbito cultural, patrimonial, etc. Entonces, nós queremos saber cal é a causa, ou cales son as causas de que Moraña non vai estar presente como Concello no Culturgal, pois expoñendo a nosa riqueza patrimonial ou cultural ou artística. Quer dicir isto que non temos patrimonio cultural e etnográfico suficiente, ou que ensinar, non hai elementos culturais que podamos amosar, hai sectarismo político, como isto igual é a Diputación que nos lleva, hai outros gobernando igual, entonces non vamos. É unha das causas, ou é deixadez do goberno? Respondo. O motivo de non ir este ano foi porque se retiraron todo que era a festa gastronómica e patrocinio turístico, que era o que Moraña contaba para ir. Por ese motivo non estamos aí. Pero, vamos a ver. Vamos a ver. O espacio cultural, xa no pasado, fixemos a mesma pregunta, o espacio do ámbito de proxección das industrias culturais. Eu, que vou todos os anos, pois vexo que hai concellos con espacios positivos, uns máis grandes, outros máis pequenos, onde están promovendo determinadas cuestións, como pode ser o seu patrimonio, o seu ámbito cultural, etc. Nós quero dicir que non temos espacios etnográficos, non temos espacios arquitectónicos, non temos espacios culturais que podemos usar, só temos o primeiro aspecto. Non, é que é o que está dicindo o goberno municipal. Ou, non sei, es que iso foi a resposta que vai no pasado, e este ano volve a ser a mesma. Respondinlle dúas cousas, e só que escoitar unha escoite a que interese a usted. Esa é a resposta. Creo que hai material no Concello que podría dar folletos, vídeos... Bueno, pois os folletos mesmos, técnicos da Diputación, que se puseron que falaron con técnicos deste Concello, non era posible levar os folletos este ano, nin a promoción turística, vale? E se non, lle preguntan os técnicos que colaboraron. Quer decir que non hai capacidade de actuación, de decir, pois sí, interesa moitísimo estar ali, de maneira de poder unha exposición do noso Concello, de poder xente que nos visite, porque evidentemente é o que vamos aos sitios. Bueno, se acaso vamos a Sestao, nos gastamos non sei quantos miles de euros, comemos ben, sí, no, as facturas tenas, todas de Sestao, todo o que costou Sestao. Cheino ben. Que nos trouxo, nos reportou a nós económicamente moitísimo, justificado, claro que sí, eu non digo que non se justifique, evidentemente, por eso hai un interventor, hai un secretario, pero evidentemente, se reporte económico non significa eso a Moraña, cero. O mellor usted non, gastar os cartos. a mí sí, ao Concello sí. Pero, claro, ao Concello. Outra pregunta,